Bueno, creo que o partido moi nivelado, moi condicionado polo estado do campo, polo calor, facía moitísimo calor. Creo que entramos ben no partido, bueno, sobre todo non sufrindo en defensa, con varias recuperacións en campo contrario, presionando moi alto, que nos puideron ou debimos de aproveitar mellor. Depois entrou nunha fase máis nivelada o partido, hasta que encaixamos o gol. Hasta o descanso creo que quedamos outra vez moi tocados, non? Despois de encaixar. Bueno, no descanso creo que o partido pedía modificar cousas, fixemos cambios que creo que nos estaban sentando ben hasta esa expulsión rigurosa de Tomé. Depois creo que o equipo reaccionou moi ben con Dez, non? Que, bueno, arriesgamos, a pesar de estar con Dez non fomos conservadores, quixemos ter balón e seguir atacando, a veces máis directo, a veces a través da combinación, e chegou o premio do empate, non? Que creo que foi xusto. A ver, os cambios, sí, entrou Ander, Garri e Tomé no descanso, non? Chapo tiña unha amarilla, non estaba moi cómodo, ou me parecía que non estaba moi cómodo, preferín poñer un central zurdo, non? No perfil natural, bueno, Garri un pouco por fora, pois a estar perdendo, intentar buscar máis un contra un directo contra o seu lateral. Bueno, e Ander empezou en banda, un pouco tamén buscar pois eso, desequilibrio, esa velocidade, esa potencia que el ten, a vez de que vaya ganando minutos, que nos vai a vir moi ben, non? E despois, pois tiñamos a Meixús e a Boedo quentando, cando chegou xa o momento da expulsión, bueno, houve que modificar cos dous, non? Para que Meixús nos fixera aí de central, baixar a Carlos a medio centro con Uzal, que Boedo ocupara a media punta, despois Ander pasou a dianteiro. Bueno, tuvemos aí unhas modificacións que creo que lle sentaron ben ao equipo, sobre todo porque a actitud dos futbolistas foi buscar polo menos o empate hasta o final, non? Con moito corazón, pero tamén con moito fútbol, creo que defendendo moi ben. O Arenteiro no segundo tempo non nos tirou entre os tres paus, e creo que hai que darlle moito mérito. Bueno, creo que o Arenteiro aí, bueno, estaba máis cómodo con un 0, 11 contra 11, porque nos estaba, bueno, máis replegado, deixándonos un pouco máis iniciativa, esperando o noso erro. Creo que cando se viron con un máis, bueno, tuveron un momento aí de pensar que podes sentenciar o partido, de irte arriba, de deixar espacios, e nos non nos replegamos para nada, non? Intentamos seguir estando arriba, ter referencias por diante do balón, como foi o caso de ter a Boedo na media punta, de ter a Ander por diante. Bueno, de seguir buscando a portería contraria. Creo que tuvemos varias situacións de achegamento con peligro, un balón ao pau, tamén un remate de Ander, bueno, ese premio do penalti, non? Pero creo que sobre todo foi ser ambiciosos, a pesar de estar con un menos, non pensar solo en defender ou en que non fora maior o castigo, bueno, senón en ser valientes e buscar opcións para empatar, bueno, pois o conseguimos. Sí, a ver, dentro dun partido hubo varios, despois sabemos todos que o Arenteiro manexa ben a situación de marcadores a favor, non? Que, bueno, que baixa moito o ritmo dos partidos, o interrumpe moito. Bueno, todos o conocemos, o fan ben, se nos puxeron por diante, tuveron en superioridade, pero creo que non nos volvimos tolos, non? Así como outras veces sí que podemos tolear algo máis, apurarnos, creo que antes soupemos explotar o que tiñamos no campo, esperar a nosa opción, buscala. Bueno, creo que o equipo entendeu moi ben, ademais non sufriu moito en defensa para estar con un home menos 33 minutos, non? Ander, cando fichamos, sabemos ben o que fichamos, non? É certo que chegou con unha lesión, bueno, que nos deu un pouco máis a lata do esperado, pero que el traballou tamén moito, non? Xunto con Cristian e con Iago para recuperarse. Vai cada vez millor, non ten xa molestias, e todos sabemos que vai ser un futbolista que nos vai aportar moitísimas cousas, non? Porque é un futbolista potente, que vai ben ao espacio, que xoga ben de espaldas, que ten capacidade de remate, bueno, nos vai a completar moi ben, nos vai a vir moi ben en ataque. É un pouco complicado saber que tens que esperar por un futbolista deste, non precipitarte con el, creo que non o estamos facendo, para que chegue un momento en que este ben e nos dé o 100%, non? Debutou na categoría, bueno, un rapazo que estamos moi contentos de como entrena, de como traballa, de como entrou ante o partido, leu moi ben todas as situacións, tomou sempre boas decisións, bueno, un futbolista que temos un poquinho máis de paciencia con el, pero que estou convencido de que vai a ter moitos minutos e que vai a ser un futbolista importante porque o leva dentro e, bueno, sobre todo polo ben que traballa e como asimila todo o que queremos del, non?
Primeiro, porque dúas derrotas seguidas para empezar non gustan nada ou non gustarían nada. O equipo necesitaba puntuar, bueno, se rompeu un pouco esa dinámica, empezamos fora da casa tamén sin derrota, que o ano pasado fixemos moitos puntos fora da casa e, bueno, non hai por que renunciar a eles, hai que ir a sumar tamén fora. Bueno, nos dá un pequeno plus de confianza tamén por como foi, non, desa inferioridade numérica. E agora temos que traballar ben a semana para, bueno, para min un dos favoritos claros deste ano para sumar os 3 puntos contra eles como locais, non? Creo que sí, que xa sería ese saltiño de, bueno, de arrancar de verdad, non? Que os inicios sempre son complicados.